Un cambio é desconectar do mundo. É compartir un instante. É descubrir o sabor dunha terra. Un cambio é seguir a corrente ou ir en contra. É chegar a novos lugares. É atoparse coa riqueza da súa historia. Un cambio é sair, desfrutar da compañía e celebralo. ¿Precisas un cambio? Lugo cambia.